Pasear pola Praza Mayor e ver un forte en construcción xa non chama a atención dos lucenses. O Ar de Lucus da comezo 16 de xuño e a cidade está inmersa nunha viaxe no tempo de 2000 anos. Prácticamente a maioría deles xa están ou ben a medias ou xa algúns instalados. É dicir que xa está todo en marcha para que isto se poda celebrar. 17 asociacións son as encargadas de recrear os campamentos, circos e edificacións propias de Lucus Augusti. Esta edición, que durará 4 días, incorporará un total de 400 actividades con 50 novidades. Destacan o espectáculo pirotécnico O Carro de Baco e a representación O Desafío dos Titáns. Ademais, para dar arranque ás festas, haberá un banquete moi especial. É unha cena romana, con menú romano, hai que ir vestidos de época, de castrexos ou de romanos, e ao mesmo tempo pois, vamos a ver un musical Hércules, que espero que guste, ben precedido de bon crédito. Polo tanto, eu creo que vai a ser bonito e polo menos vamos a facer algo tamén distinto. Ainda así, moitos lucenses prefiren algunhas das consolidadas. Sí, yo creo que las bodas y la venta de esclavos es lo que más llama la atención. Dice de lucha romana y todas esas cosas, y juegos romanos y todo eso. Sempre me gustó cando as bodas romanas, eso velo é bonito. É o que máis, así, me gustan as actuaciones tamén. A ocupación hoteleira para eses días xa roza o 100%, e este ano agárdase que se superen os 600.000 visitantes da edición anterior. Moitos romanos deixarán os cabalos na corte para beneficiarse das grandes ofertas de transporte e vir á festa. Desde Alsa teñen un 35% en toda España, desde calquer punto de España que veñan a Lugo, e en Renfe o 30% tamén desde calquer punto de España. Todas as actividades serán gratuitas, excepto os espectáculos O Desafío dos Titáns e O Circo Romano. As entradas xa se poden mercar na Oficina Municipal de Turismo ou a través de Internet.